Foi a primeira visita institucional do novo presidente da Deputación de Pontevedra ao Concello de Pontecesures. Un primeiro encontro que xa chegou cun convenio debaixo do brazo. Luís López e a alcaldesa Maite Tocino asinaron un acordo para a mellora da contorna da estación do tren. Un placer vir a asinar hoxe un convenio de colaboración co Concello de Pontecesures en base ao cal se vai a executar un proxecto que vai a conlevar unha importante mellora no entorno da estación. Un proxecto que se vai ao preto de 500.000 euros. E dese total, a Deputación achegará o 75% e o Concello o 25% restante. Os fondos provinciais proveñen do Programa de Infraestructuras e Dotacións Singulares para a execución da Axenda 2030. O presidente aproveita para salientar a autonomía dos concellos á hora de decidir onde actuar. Entendemos que deben de ter tamén a autonomía local suficiente para decidir aqueles proxectos que son máis acadecidos, como é neste caso aquí de Pontecesures, o proxecto en torno á estación que consideraron que era un proxecto que iba a beneficiar a veciñanza por todo o que implica. O proxecto contempla unha actuación global nesta contorna da rúa estación, unha mellora importante de alcaldesa atendendo a densidade de poboación da zona e o seu volume de tránsito. Está encaminhada tanto a humanización como a favorecer a mobilidade, sobre todo dos peóns. Ao mesmo tempo, para cometer unha serie de reformas que eran necesarias para co fin de dotar a rúa dunha serie de servicios que neste momento carece e que consideramos que, é un proxecto fundamental para a nosa vila. A previsión é que a obra poida arrancar a comezos de ano unha vez superado un trámite aínda pendente con Adif. A alcaldesa de Pontecesures aproveitou para poñer en valor a implicación da Deputación neste proxecto, agardando que esta sexa só a primeira mostra dese apoio que esta mañá lle comprometeu o presidente Luís López.